Ben, bos días a todos e a todas. Antes que nada, deciros que estamos pendentes de asistencia do señor reitor, que confirmou a asistencia, pero non sei, igual pasou o imprevisto, de momento non está aquí. Vamos comenzar de todos modos. Quero primeiramente daros as grazas por a vosa asistencia hoxe aquí, grazas ás autoridades que hoxe están presentes aquí neste evento. Realmente penso que hoxe nos une a todos, hoxe temos todos unha característica común, os que estamos aquí, non? Que é que a educación non nos mostramos indiferentes ante ela, non? E penso que iso é importante. É importante que hoxe estades aquí, docentes, xefas de estudio, directores, secretarios, coa intención de continuar a vosa formación. É importante a presencia de poñentes que compartan con nós as súas investigacións, as súas experiencias e as transmitan, non? É importante tamén, como non, que as distintas administracións colaboren e apoien este tipo de eventos, non? Por iso, moitas gracias a todos. Ben, vamos a comenzar o acto de inauguración destas 31 xornadas de equipos directivos. Levamos xa 31 xornadas. Solamente se parou 2 anos por mor do COVID. E, bueno, penso que é importante que esta asociación, a máis antigua a nivel nacional de equipos directivos, de directores, pois continúe a súa tradición, non? E nós, pois, intentamos que siga así. Ben, vamos a dar paso á intervención das autoridades. Paso a palabra ao presidente da Diputación, o señor don Valentín González Formoso. Moi ben, moi bons días. Gracias á asociación por invitarnos e, sobre todo, por facilitar, ter a posibilidade de facilitar un entorno tan maravilloso e tan simbólico como o Pazo de Mariñán, desde o punto de vista patrimonial galego histórico, para un fin que probablemente seña o máis importante que temos como sociedade. Eu creo que a educación é un valor que ninguén discute nin dende ningún punto de vista, de ningún incluso ámbito ideolóxico, discute que a educación é o único instrumento que temos para combater e afrontar os retos que como sociedade temos adiante. Eu creo que cando falamos de desigualdades no día a día, só ten unha fórmula de combate que é a educación previa. Cando falamos de discriminacións de todo tipo, por razóns ideolóxicas, religiosas, de sexo, só ten unha fórmula de combate que é previamente haber tido un sistema educativo que inxectara valores. Eu creo que creer na educación, apostar pola educación, facilitar encontros ao sistema, facilitar recursos ao sistema e dotar a sociedade da mellor arma que ten para combatir precisamente un mundo peor, non? Por iso, agradecervos que faigades este tipo de encontros, que ademais lle dede relevancia aos temas de actualidade que máis preocupan tamén a sociedade, cuestións tan relevantes na educación como o abandono escolar, que en Galicia está ben por debaixo da media europea, que faledes da aplicación da nova lei de familias e o que significa esa nova realidade de estructuras familiares tan diversas as que tedes que afrontar no voso día a día e que condicionan tanto tamén ao docente, que faledes das comunidades profesionais educativas, que poñen en valor o traballo colectivo entre docentes como fórmula innovadora nun mundo tan disruptivo como o actual, e os retos tecnolóxicos que supoñen tamén unha ameaza, unha oportunidade, pero tamén unha ameaza ao sistema tal e como o coñecemos, é dicir, a posta en cuestión de certos valores convencionais que non por ser convencionais nin tradicionais son malos, non? Senón máis ben todo o contrario. Por iso, agradecervos poñer en valor estes encontros. Sabedes que esta é a vosa casa, disfrutadea, utilizadea, empregadea para isto e para cualquier cuestión que poda supoñer unha mellora no sistema educativo galego e da provincia de Coruña, por suposto. Moitas gracias. A continuación ten a palabra o Concelleiro de Educación, Emprego e Relacións Institucionais do Concello da Coruña, don Juan Ignacio Borrego Vázquez.
Moitas grazas, bons días a todas e a todos, conselleiro, presidente Antonio, presidente da Asociación de Directores, a que quero saudar, aproveitando pois que teño a honra de representar neste caso o Concello da Coruña en calidade de concelleiro de Educación, non? Eso sí que honra como responsabilidade polo feito de que precisamente o falaba o presidente, non? Traballades por unha sociedade mellor gracias ao que aportades precisamente a nosa mocidade, a nosa infancia, os nosos fillos e fillas que merecen aprender a camiñar nun futuro e que o fan grazas ao vosso traballo e á vosa vocación. Eu, sinxilamente, traio unha felicitación tamén de parte da alcaldesa da Coruña, de Inés Rei, precisamente pola celebración destas 31ª xornadas, non? Que dicilo así de pronto, 31 veces que celebrades este tipo de xornadas de preparación, de formación, de estudio, de análise, precisamente para mellorar na vosa función, e función importantísima, como digo, social, para un futuro mellor, pois felicitarvos e felicitármonos precisamente por poder compartilas hoxe aquí. Os temas que plantexades son de máxima actualidade, os ponentes e as ponencias que escoitaredes son de máximo nivel, precisamente o que nos fai falta nun momento, nun contexto onde que é mellor, iba a dicir arma, pero non, que é mellor ferramenta para a construcción dunha sociedade que a educación precisamente baseada nos principios máis básicos do que debe ser unha boa persoa, que fundamentalmente o que facedes vos e o que vos temos que agradecer precisamente polo ámbito vocacional e polo traballo que tamén supón. Felicitarvos de novo, Antonio, por este traballo da asociación e quedar, como sabes, a vosa disposición agardando que as conclusións, senno con garantía e seguridade, van ser as mellores que poidades obter e animándonos a seguir no futuro como ata agora. Moitas grazas. E para pechar este acto de inauguración, ten a palabra o señor conselleiro de Educación, Ciencia, Universidades e Formación Profesional, don Román Rodríguez González. Bueno, moitas gracias, Antonio, gracias, presidente da Diputación, concelleiro, por estar aquí, pero sobre todo gracias aos presentes en este curso, en esta xornada, en definitiva, de formación dos equipos directivos de infantil e primaria. Eu quero dar as gracias á asociación por invitarme a compartir estos breves minutos con vosco, que vou aproveitar para darvos as gracias. E dárvolas polo que tedes feito, e tamén dárvos de xeito anticipado polo que vos queda por facer. Digo isto porque estamos no inicio dunha nova legislatura. Eu tiven a honra de compartir con vosco o traballo, neste caso, na miña responsabilidade política administrativa de educación na pasada legislatura, e quero darvos as gracias por o enorme traballo que fixestes como equipos directivos. A anterior legislatura foi unha legislatura tremendamente complexa para os colexios, para os institutos. Houve dous elementos básicos, dous elementos fundamentais que fixeron que o vosso traballo fose máis importante que nunca. Por unha parte, a pandemia. Facerlle frente á pandemia, estivestes en torno a 1 ano e medio, 2 anos, nunha situación absolutamente anómala, nun enorme reto, non só educativo, un enorme reto sanitario, organizativo, social, que afortunadamente fostes capaces de xestionar con unha nota moi alta, non sei se con sobresaliente, con matrícula ou con un notable moi alto, pero certamente os centros educativos destes un exemplo de responsabilidade e os equipos directivos tuvestes un papel fundamental en facer frente a toda aquela, ora que parece que xa nunca sucedeu, aquela tolemia que supuxo a xestión da pandemia nos centros educativos. Tamén tivestes que facer frente á implementación dunha nova lei educativa, da LOE, con todo o que implicou de cambios organizativos, de cambios programáticos, de novos currículums, e fostes capaces de asumido e de facelo
sin estridencias e posibilitando pois que a labor docente, que a función docente continuase a desenvolver pois coa maior normalidade posible e sempre pensando pois no máis importante, que é o interés do alumno, o interés do alumno, da alumna, o cerne en definitiva do voso traballo. É obvio que tedes feito moito, tamén queda moito por facer, e, sin dúbida, pois os avances que se teñen dado e que se van a dar no futuro no sistema educativo dependen claramente pois dos equipos directivos dos centros. A función de director é tremendamente complexa porque é moi poliédrica, ten moitas facetas, ten moitas caras, non? Tedes de feito, pois un liderazgo educativo nas vosas comunidades, cosa que non é fácil, tedes que implementar ou axudar a implementar pois as novas tendencias pedagóxicas, os novos programas, os novos proxectos, digitalización, conceptos de sostenibilidade, todo o que se está traballando actualmente, e iso exixe pois un liderazgo pedagóxico e educativo por a vosa parte, e certamente o facedes. Tamén tedes que ter habilidades organizativas. Un centro educativo é un espacio moi complexo porque conviven moi diferentes realidades e ten tamén pois moitos elementos que se deben organizar para que funcione con normalidade e cumpra a súa función. E tamén sodes xestores, sodes en definitiva unha parte da administración educativa, formades parte da administración educativa, pero sodes tamén xestores humanos e económicos. E para iso hai que ter habilidades, hai que ter competencias, hai que ter destrezas, e é complexo facelo, sobre todo entre iguales, en colectivos que, no fondo, nun centro educativo, pois os profesionais sodes iguales e sodes elixidos polos vosos compañeiros, e iso non é fácil de xestionar. Todo bo director, e eu creo que a imensísima maioría dos directores dos centros educativos galegos son bons directores, teñen tres componentes fundamentais. Por unha parte, o compromiso. Por outra parte, a motivación, e por outra parte, a formación para facerlle frente pois a estes retos, a estas funcións tan complexas que dicíamos anteriormente. Por o cual eu me felicito que se celebre esta xornada. É unha xornada, en definitiva, de formación e de intercambio de experiencias entre os responsables dos centros educativos, e darvos as gracias por o traballo que levades facendo, que basicamente é asentar pois os pilares dun sistema educativo do cual debemos estar francamente orgullosos. Un sistema educativo que nos últimos anos ten tido pois unha dinámica francamente positiva, que educa en calidade aos nosos nenos e nenas, dende os primeiros momentos de infantil e primaria, onde estar el vos traballando, que educa tamén en igualdade de oportunidades, fundamental para ter unha sociedade xusta, igualdade de oportunidades, que educa tamén en valores e que educa en equidade. E creo que en eso levades tempo sendo un exemplo do bo traballo, de bo facer, de implicación, de compromiso, de motivación e de ganas de facer ben as cousas. E realmente, nunha organización tan complexa como é un sistema educativo, un dos eslabóns básicos que posibilita que funcione e que funcione ben, pois é o vosso traballo. Co cual, moitas gracias, como dixen ao principio, polo que tedes feito, e sobre todo gracias polo que vos queda por facer. Moitas gracias. Ben, pois vamos comenzar xa costas xornadas. Ogalla podamos cumplir coas expectativas que tedes postas nestas xornadas, reiterar unha vez máis o agradecemento ás autoridades aquí presentes, agradecerlles a súa colaboración e participación nas mesmas. Moitas grazas. Empezamos.